É un pasarrúas, un pasabares que se caracteriza porque é de inscripción aberta, a xente pode participar, simplemente tense que vestir de relixioso ou de relixiosa. Comeza este ano no Centro Cultural, que é a entidade que, digamos, que capitanea esta actividade, ás 7 da tarde no Centro Cultural de Boiro, e irá facendo ese pasarrúas acompañado por unha charanga ata a Pousada das Ánimas, que é outro local que colabora. O día seguinte, o sábado 22, terá lugar a xa tradicional Festa da Orella de Porco no campo de Revelar, que chega este ano a súa 13ª edición. Darlle as gracias unha vez máis ao Concello e invitar a toda a xente que queira acudir ali o día 22 de febreiro ao campo de Revelar, a Boliña, en Boiro, a degustar a orella de porco e produtos típicos. Os cativos serán os protagonistas o domingo coa gran festa infantil que inclúe concurso de disfraces e o martes de Entroido celebrarase o día grande co desfile de carrozas a partir das 5 na Praza do Concello. A gañadora levará un premio de 870 euros. O martes de Carnaval o gran espectáculo polo que require ese día, que é o concurso en sí, que veñen de outros lados. O programa do Entroido chegará a súa fin o 1 de marzo, o domingo de enterros. Como novidade, o Concello habilitará un tren para os que queiran participar nos enterros promovidos polas distintas entidades culturais e veciñais, o da Cunca ás 12 en Praia Xardín, o do Oso ás 4:30 en Abanqueiro e o do Felipiño ás 5 en Escarabote. A diferencia dos outros enterros é que aquí hai unha vítima sempre, dúas normalmente, que son os últimos que se casan na parroquia. A quen lle toca, e este ano tocalle a Laura Amasa Tubío, e entón, salimos do Centro Social de Abanqueiro ás 5 da tarde, e vamos á casa dos que casaron, montamos ali un espolio, e eles, claro, teñen que poñer viño, filloas, amas, o que sei, a ver, o que non podemos ir con sede, senón malo. Na nosa parroquia vense facendo un enterro de Filipiño dende fai tropececentos anos, porque eu acórdome con 6 anos, ir na comitiva e teño 66. Que vos podo dicir do enterro? Que pode ir xente de donde queira, como se veñen de Santa Comba. O caso é que na comitiva fúnebre vaya o máis xente posible. O enterro da Sardiña ás 8 no Centro Social porá o broche final á programación do Entroido.